Da parroquia de Pombeiro, en Pantón, sae a ruta de Cibrisqueiros a San Cosmede, con pouco máis de 3 km de percorrido pola contorna do Canón do Sil. Unha deliciosa camiñada que nos fará gozar da fermosura da paisaxe e da riqueza do patrimonio histórico desta parte da Ribeira Sacra. Nesta ruta atoparémonos cunha das xoias do románico en Galicia, a igrexa de San Vicente de Pombeiro. O templo, situado na marxe dereita do río Sil, antes da súa desembocadura no Miño, formou parte dun mosteiro do século X. Ten planta basilical de 3 naves e cabeceira tripla, con 3 ábsidas semicirculares. A fachada principal conserva a portada entre 2 contrafortes e columnas con capiteis con decoración fitomórfica e arquivoltas lixeiramente apuntadas. Na parte superior destacan 6 arcos decorados con cabezas humanas e formas xeométricas, conxunto que recibe o nome de tornachoivas. O seu carón, a casa reitoral, construción do século XVIII restaurada, que se asemella á tipoloxía dos pazos galegos. De volta ao camiño principal deste itinerario, a uns poucos metros, teremos que cruzar o regato de Fontao para entrar na zona da Pedreira. A ruta de Cibrisqueiros garda outro punto de interese arqueolóxico, os coñecidos como sarcófagos medievais do Preguntoiro, 4 tumbas escavadas na rocha, das que unha conserva a tapa orixinal e outra está sen rematar. O seu carón, os restos da ermida de San Xoán de Golado, un templo abandonado na Baixa Idade Media. As súas pedras foron aproveitadas para as casas da parroquia de Pombeiro. A capela de San Cosmede, na que se rende culto á Virxe das Dores, é o lugar no que podemos facer unha nova parada antes de rematar a nosa andaina.